Benvidos unha vez máis a outra entrevista neste stand de Imaxe Son. Primeiro, grazas por vir, por aceptar a entrevista. Gracias a ti. Como os chamades? De que centro vides? Mi nombre es Yolanda. El mío es Ailén. Y venimos del IES Perdouro de Burela, en la Mariña Lucense. Bueno, ¿podedes explicarnos un poco de qué va o vos stand? Bien, nuestro stand es... No puedo. Mira, te lo explico yo, le voy a echar una mano. Bueno. Tenemos dos líneas de negocio. La primera es en nuestro instituto, no noso instituto, no noso centro, traballase moito por proyectos na ESO. Mm. Entón, xeráronse un montón de xogos que non son coñecidos fora do centro. Nosotros, desde a familia de administrativo, decidimos crear unha empresa que lle dera saída a esos xogos, comercializalos, facerlos chegar a asociacións que hai no noso povo. Entón, esa é a primeira línea de negocio. Traemos o xogo da Zoca para traballar durante... Traballámolo durante 8M para coñecer mulleres galegas que fixeron... que sobresaíron nos seus campos. O Construbot, que é un proxecto feito desde tecnoloxía de xogos de mesa a través de robots. Un bingo en francés, onde os rapaces traballan o francés, o vocabulario, xogando o bingo en vez de facelo a través de campos semánticos como aprendíamos nosotros fai moitos anos. E a seguinte línea de negocio pois é a línea de educación emocional. Traballamos moito con educación emocional, na formación profesional, na rama de administrativo moito, porque eu formei-me en educación emocional importante para os alumnos, entón traemos xogos para traballar vocabulario emocional. Un dominio emocional, unha oca das emocións, un tabú para o xogo do tabú feito para as emocións, esa é a proposta que traemos a FP Innova este ano. Bueno, eu vou con pouco de vantaxe, xa que eu onte xa aprobei o dominó das emocións, un proxecto, a mí pareceme, desde logo, moi interesante. Agora podes dicirnos que queredes transmitir coa vosa innovación? Pois mira, queríamos poñer en valor, primeiro, o traballo que se fan nos centros educativos, que moitas veces hai profesorado que traballa moi ben co alumnado, eso non se coñece fora, entón era poñer en valor, e despois pues poñer en valor o traballo das emocións. Este ano apareceu a figura do coordinador de benestar emocional en todos os centros educativos, incluídos os de formación profesional, é importante darlle cobertura a todo relacionado coas emocións, tanto a toda a comunidade educativa, tanto as familias, como o alumnado, como o profesorado. Sí. Bueno, por último, para a xente que igual quere estudar este ciclo, non xa estaba moi ben informada ou quere saber máis, poderíades dicirnos un pouco tamén que máis actividades facedes no vosso centro? Bueno, pois, dende o ciclo de administrativo, por exemplo, estamos dentro do programa Lanzadeiras de Mini Empresas Lugo, que por eso estamos representando aquí o IES Perdouro. Despois, unido á formación profesional, que para min é importante, este ano fixemos a primeira semana de benestar emocional, con moitos talleres de yoga, teatro, comida saudable, xabóns, e había un de imaxe persoal. Ese taller de imaxe persoal levaron a cabo o ciclo formativo de peluquería e peiteado que temos no centro. Os propios alumnos eran os que lle ofrecían ese taller e traballaban como profesionais. E tamén peluquería e mantemento está dentro do que é Innovatec. Seña que os alumnos que queiran estudiar FP no IES Perdouro teñen un bon abanico para traballar, pues, para estudiar. Moi interesante tamén. Moi guai como se xuntan outros ciclos para facer actividades en conxunto. Bueno, moitas grazas por vir. Moitas grazas a ti. Moita sorte no vosso proxecto. E te de cuidado porque igual os mango o bingo Vive la France fai me falta. Moitas grazas a ti por entrevistarnos. Gracias. Gracias.